Outro día fun comer á casa de meus pais e meu pai, ao escoitar a palabra coitelo, dixo: coitelo, así dicían os vellos de antes. Publiquei isto en Blue Sky e un usuario respostoume cunha historia moi parecida. Meu pai: culler, culler, que é iso? Sempre oín cuchara. Miña avoa: pois de pequenos decíamos culler. Moita xente adora xustificar os seus castellanismos porque sempre se dixo así, cando na realidade moito do vocabulario en español que usamos hoxe en día falando galego introduceuse nas últimas décadas cos medios de comunicación en masa. Cando deixamos de ter referentes na nosa propia lingua, acabamos enchendo incluso palabras propias coa lingua dominante. Por iso é tan común escoitar unha persoa maior oír unha palabra en galego e dicir: así dicían os vellos de antes. Cando o que realmente significa é, antes de que os medios en español sustituísen ese termo en galego ata parecer unha invención da RAG. Esta señora de Bergantiños explica moi ben porque antes se decía cuarta e quinta para que hoxe lle chamamos miércoles e jueves. Eu teño sentido sempre os vellos, a meu pai e a miña nai, quinta-feira, cuarta-feira e quinta-feira. Lunes, martes, cuarta-feira, quinta-feira, viernes, sábado e domingo. Iso era o que decían antes. Hoxe, se dixeras algo disto, chamaríanche luxista, reintegracionista, radical, reintegrado. O problema non é que o galego invente palabras. O problema é que nos fixeron esquecer as que xa tiñamos.